Contidos e a imaxe ao blog este que son, bueno, que fixemos. Hai varios apartados. En datos geográficos puxeron fotos do que é a comarca de Noia. Nos datos administrativos puxeron o noso instituto e as Virxen do Mar, a página do web do centro, máis o alcalde de Noia, Rafael García Carrera, máis a ubicación no mapa. A ver, pues, ¿de qué sitio sacaste esa información entonces? Esto es lento, vale. Tranquilidad. Aquí. Fran, ¿de qué sitios sacaste esa información? ¿A dónde vos conectaste eso? de Wikipedia, Google, a página do noso instituto, pouca cousa máis. Estuve rebuscando por aí nos sitios, claro, os máis coñecidos, non? Donde se saca casi todo, non? O primeiro sitio que se busca, no que se busca, non? Supoño que, eso, o Google, supoño que será o que máis utilizado, seguramente, non? Básicamente, sí. Pero se sabe que o Google é simplemente un buscador de outras páginas. O Google en sí é simplemente para buscar outros sitios, ¿no? Que vos llama as que sí teñen o contido, ¿no? Claro. Claro. Por eso, non sei se utilizades moito a Wikipedia. Sí, bastante, vim por aquí. Claro, o que ten o Google, por exemplo, que claro, xa se busca directamente dentro da Wikipedia. Esa che leva exactamente, ¿no? Ao registro que queredes consultar da Wikipedia. Eso está, esa unión entre as dúas está moi ben, non? Que o Google sexa capaz de, que o que chaman de indexar o contido todo o que ten a Wikipedia. Eso moitas páginas non pasa, non? Que buscas algo, esa parte da internet que queda oculta, que queda oscura, porque non están nos buscadores. Porque son páginas nas que esa información non se accede a non ser que sea desde a propia página, non? O mellor pasa en algunas, non? Que entrades a ver, desde aí buscades un produto en concreto e sí que o encontrades desde a página, pero en cambio se buscades no Google non vos chega nunca a esa página, non? É un pouco ese detalle. Bueno, como vedes a videoconferencia para